Radio Escaparate presenta Postdata con Martín Arufe, Ismael Roales e Jorge Álava. Qué boa introducción a de Postdata, por favor. Qué pasada, qué voz tan sensual. Quen diría que eres ti, tía? É que non son eu. Ah, non. Eres ti, non sabía. Que tal, chicos? Que tal estades? Hola, Cristina, hola, Gloria, que tal? Hola, chicos. Que tal estades Por que vos? hablamos? Hoxe estamos moi ben. Moi ben, pero moi tranquiliños. Sí, porque hoxe o tema de hoxe é bastante calmado. Sí. Hoxe vamos a falar dun cura. Dun cura. Pero un cura que non destaca por ser un cura, obviamente, porque senón non falaríamos del. Pero a sección de hoxe ven dada grazas a un programa que chamase Aquí hai dragones, da sección de Rodrigo Cortés. Ah, de 4. De 4. A Telecinco, en plan, da igual. Nada, segue. Bueno, imos falar do padre Mariano Díaz Tobar. De toda a vida. Mariano. Vecino de... Vecino de Targatajos, un pobo de Burgos. Bueno, pois este home naceu en 1868 no seno dunha familia no seno dunha familia moi pobre, bastante piadosa, moi relixiosa. E dende o destronamento de Isabel II, nese mismo ano, a fame chegou a Burgos, a todas partes. Pero, como os pais deste rapaz pasábanse o día cosechando, el iba á escola. Foi á escola moi cedo. E aprendeu a ler e a escribir bastante rápido. E destacou bastante como un excelente estudante, moi listo, tanto que con 10 anos o seu profesor xa lle había enseñado todo o que sabía. En serio? Todo. En serio. Con 10 anos? Con 10 anos. Podía facer multiplicacións, vale? Ya, divisiones. O sea, imagínate... Integradas. Imagínate o nivel que tiña o profesor para... Que pasada. Con tan só 10 anos saber xa Claro. todo o que sabía o tipo. Bueno, tamén hai que recoñecer que o rapaz tamén era listo, por a súa parte tamén facía Era por Para aprender. Exacto. Pero con 10 anos... A ver. Sí. Carai. Espabilado, ¿no? Sí. Bueno, problemillas con Carlos. No pasa Tengo nada. dos... Seguimos. Debido a isto, foi saltando a estudos bastante máis superiores. Chegou a tal punto que para poder continuar estudando tivo que meterse na vida religiosa, nun seminario. E o rapaz recorría 10 kilómetros diarios para ir á escola. E aos 14 anos... Agora. Escoitaseme? Sí? Sí. Que eu non me escoito nada. Non te escoitas? Non? Eu te Da igual. escoito perfecta. Tiro Segue. para adelante. Seguimos. Recorría 10 kilómetros diarios, 10 de ida e 10 de volta, para ir á escola. Aos seus 14 anos, como xa sabía todo, marchou a estudar un seminario en Sigüenza. En Sigüenza. Ali estudou o bacharelato, e nun só ano estudou no todo. E pasou uno e mandaronlle a Madrid. O tío era un máquina, era un fora de Un serie. Einstein. Mandaronlle a Madrid a ser seminarista, máis especializado. Pero, cando chegou o momento de ordearse sacerdote, como habíase saltado un ano de estudos, tivo que pasar un ano sabático, entre moitas comillas, que pasou uno estudando, como non, e pasou estudando as ciencias positivas, ciencias útiles que se lle chaman, co cal non estou moi de acordo co nome, porque eu son de humanidades. Eso. Pero o rapaz estudou física, estudou matemáticas, química, todo isto. Porque el sentía moitísimo interés por eso. Pero é que nesa época dábaselle máis importancia aos estudios humanísticos que ás ciencias. Con 22 anos xa ordease sacerdote e mandan a unha escola en Murguía, en Álava, para impartir clases nun seminario que aspiraba a ser a Universidade de Ciencias, que xa vedes que non dábase moita importancia, pero querían ser a Universidade do País Vasco. Pero Mariano tivo bastante contacto con moitos profesores e científicos antes de ordearse e ser profesor, pero hai que ter en conta que iso, que na época non era moi acolledora con ese tipo de estudios e na orden non se estimulaba demasiado. De feito, eran bastante contrarios a compartir a autoría dos seus traballos e os seus descubrimentos, e todo o que facía tiña que ser impersoal.
Que mal. Xa, todos os seus descubrimentos, todo xa. non se podía saber que era suyo. Claro. Especialmente se trataban de inventos diabólicos ou distractores, do que dun falaremos agora e vai explicar Jorge un pouquiño. Ben, imos falar agora dese invento diabólico do que faleisma. Antes de seguir, vamos con un pouquiño de historia, non? Naquela época estabas a dar moita importancia a creación dunha máquina que fora capaz de reproducir imaxes en movimento, o que hoxe coñecemos como vídeo, non? Ben, isto podese ver na gran cantidad de exemplos que coñecemos hoxe en día. Por exemplo, as sombras de Java, non sei se os soan as sombras chinescas, Sí. típicas. É un trato de sombras propio dos países de Indonesia e Malasia. Realizábase con varillas e con títeres. Seguro que o tendes visto porque é unha imaxe bastante famosa e de feito é patrimonio da humanidade. Tamén hai outros inventos, como por exemplo fenaquistiscopio, o dixen ben case a primeira, que é un círculo no que hai varias imaxes e utiliza o experimento de persistencia retiniana, que son basicamente moitos debuxos que xiran por unha ranura e ao xirar o círculo pois dá sensación de movimento, non? Tamén está o kinetoscopio de Edison, que é un aparello no que se observaba unha serie de imaxes a gran velocidade que daban sensación de movimento. Isto era ti vías por un visor, era individual. Tamén temos os traballos, por exemplo, de Muybridge, que era un tío que apasionáballe moito a fotografía. Moitos pontes. Como? Muybridge. Moitos pontes, tamén conocido como Muybridge. Muybridge. Que era un tío que poñía moitas cámaras seguidas e sacaba fotos de cousas en movimento. Fíxose famoso por o experimento do cabalo, no cal demostrou que hai un momento no que o cabalo non ten ninguna pata no chan. Isto foi por unha aposta que fixo con un amigo suyo. E tamén están os Lumière, os famosos hermanos Lumière, que os inventores do cinematógrafo, que naquela época estaban experimentando coa fotografía fixa. Pero que fixo que estes irmáns que estaban a traballar coa fotografía fixa, non? E apareceron un día cunha máquina que reproducía imaxes en movimento. Pois isto é o que nos vai a cortar o noso amigo Martín Aurfe. Efectivamente. Bueno, no guión falta non dicir todo el rato, gracias. Eso que... Estas son notas que Os non conseguí, non? Sí. Moi ben, notas que- aplauso. Moi ben, Jorge. Un aplauso, non é retrasado. Pero... No, con cariño. Bueno, proseguimos. Espera. Antes de que empece Martín, quero mandar un saúdo a Alfredo, que é o que o Sí, profesor Alfredo. de cinematografía, que é o que nos ensinou todo isto. Todo iso. Sí. É moi Un interesante, saludo, por certo, Alfredo. Moitas gracias, Un bico. Alfredo. Todo teu, Martín. bueno, vamos a ver. Aquí, neste momento, quer decir, parece que acabamos de tratar dous temas completamente diferentes, pero ahora vais a Pero ten entender todo. sentido. Neste momento hai un eslabón perdido na historia da creación do cinematógrafo. Ese eslabón é o pai, Mariano. Vale, Mariano tivo comunicación persoal co enxeñeiro francés A. Flammarion, que era o representante da familia Lumière. Flammarion. Vale, a Flammarion, aparte de ser o representante da familia Lumière, tamén era, por parte da empresa Lumière, o encargado en España de explotar o negocio da fotografía continuada, que era como daquela se chamaba o concepto do protocine, por chamado de alguna forma. Entón, hai no artículo 569 da revista barcelonesa El Mundo Científico, falase das conferencias que daban nos seus seminarios o pai Mariano, con respecto ao todo o mundo da cinematografía, das imaxes en movimento, na que se incluía, cito textualmente, el conferenciante autoriza con absoluto desinterés a cualquiera de los asistentes o lectores para que lleve a la práctica cualquiera de los conceptos o ideas que se encuentran en estas conferencias. De tal forma que Mariano, como estaba dedicado a vida piadosa, él non se podía dedicar completamente á invención, regalaba o seu coñecemento a calquera persoa que escoitase para poder traballar nestes aparatos. Precisamente nunha das súas conferencias estaba entre o público o susodito A. Flammarion, o representante dos Lumière. E sábese que tiveron certa correspondencia durante unha temporada 3 anos antes da aparición do cinematógrafo. En esa correspondencia xa se citaba un concepto chamado cinematógrafo. Desta forma, é unha forma, quero dicir, enténdese que
a cuna real do cine non está nin en Francia nin en Estados Unidos, senón que onde realmente empezou o cine foi en España. Como? Grazas a María. En España. Ai. E sinto decir que cando dis Mariano penso no de Aquí non hai quen viva, entón penso en Padre Madre. Eu tamén ao principio penso. pensaba en Eu tamén. Rajoy. Pois Aquí non hai quen viva, tío, unha serie fantástica. Entón, claro, penso tanto Referente. en Mariano, como perde a... Sí. Perde a Eu ponencia. tamén pensaba en Claro. Rajoy, Entón, igual que Chino. gustaríame unha última Sí, pincelada fala. que decir que como na orde de Mariano estaban bastante en contra da investigación de Mariano despois de él morrer, quemaronse case todos os seus documentos, Que entón pena. perdeu casi todo, pero queda entre a parte da prova esta do artículo del Mundo Científico, tamén queda que o ano no que os Lumière presentaron o cinematógrafo público, o ano no que oficialmente se inventou o cine, invitouse a esa presentación ao pai Mariano, que claro, se non Entón- fose el quen realmente pensou e patentou en gran parte este invento, non tería sentido que o invitasen. Isto é todo. Qué bonito, Qué bonito. un saúdo aquí Preciosa historia. ao pai Mariano. Aí Ven onde estás. no Está ceo. un pouco morto, pero... Muchísimas gracias, chicos, Bueno, pola chicos, vosa aportación Gracias. e por todo. A vos. Chao. Chao. Así que súmate, buscando